O alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, non perde a esperanza e confía en que máis cedo que tarde os corpos de Miguel e Xavier, os dous mozos desaparecidos mentres navegaban pola ría a bordo dun caiac, poidan atoparse. Esta mañá, voluntarios de Protección Civil da localidade realizaron unha última busca por mar, dende a zona de Punta do Castro a Cabeiro. E agora ainda mañán me mandou un mensaje de Protección Civil que salían agora ca embarcación. Dicíame, saímos en busca dos dous rapaces por o mar e van a ir desde Punta do Castro hasta Cabeiro. Pois de momento non sabemos nada. Outro día comentábame aquí algún mariñeiro que dicían, porque, bueno, sabes que ao cabo de 9 días o corpo, bueno, entra en descomposición, cos gases, sale para allá e tal, non? Pois que as aguas están un pouco frías e que ao mellor tarda máis esa descomposición, pero xa van bastantes días, que a verdade é que é unha impotencia, sabes, que estamos recorrendo, outro día tamén falando cos mergulladores que decían pois que é complicado, é como buscar unha agulla nun palleiro, non? Dicir, ao mellor pasas polo mesmo sitio 3 ou 4 veces e non ves, de repente ao mellor ali aparece ou colle un aparello dun barco ou calquera cousa, non? Ou non sei se ao mellor está na ría ou se as corrientes os puderon sacar para fora da ría. Segundo o rexedor, a busca é angustiosa, aínda que non se perda a esperanza de poder atopalos. É unha mágoa, non unha impotencia, porque o que queremos é intentar na medida do posible poder devolverlle os corpos aos pais, non? Porque especialmente a min outro día comentábame o patrón maior, Milo, que van moitos con ele, os pais con ele a buscar, non? Polas tardes, especialmente polas tardes, cando acaban de mariscar, é unha angustia. É unha angustia porque, bueno, é que é unha impotencia, o sea, a Protección Civil recorre casi todos os días, salvamento marítimo, helicóptero, incluso, bueno, hai que agradecerlle moitísimo aos propios mariscadores e mariñeiros aquí de Porto Son e de Portosín e de Noia, que a verdade que están facendo, bueno, que se poñen na piel dos pais, non?